podemos conectarnos en Instagram tamén. Bueno, parece que estamos dentro. Vou poñer aquí onde me... Estamos con un teléfono en Instagram e noutro estamos con Facebook para que poidan seguirnos todos os... Bueno, sobre todo familiares en Facebook e xente que non ten Instagram e logo, bueno, pois os seguidores de Instagram é onde nos van buscar. Decidimos conectarnos esta vez 5 minutiños antes da hora de inicio do concerto porque, bueno, así temos tempo de saudar con calma e tamén para darlle un poquinho de tempo a xente de incorporarse e de non perder ningún dos temas que vos temos preparados. É un concerto letras galegas, a maior parte das cancións son de Carballo Calero, con música nosa. Unha delas xa ben antiga, xa é do 2014, estreada no disco Sons de Nós no 2015, que teño unha dor, que estes días anda que bota lume e queremos de feito agradecervos moitísimo as persoas amigas e as amigas virtuais que compartirades ese vídeo e máis o outro que foi feito xa no confinamento, Deus, tamén con letra de Carballo Calero. E, bueno, pertencen a un traballo que estamos facendo dende hai xa un tempiño, que é un retomar aquel Sons de Nós do 2015, cun repertorio renovado, autores da revista Nós, e, por suposto, tendo Carballo Calero dedicado a Letras Galegas, pois 6 temas con poemas poemas case todos da revista. Os de hoxe son todos da revista, son poesía de xuventude, e non por iso pois menos profunda e de calidade, non? Quero comenzar estes saúdos mandando unha aperta forte ás familias que perderon un ser querido por culpa deste virus. Estamos así confinados e non nos damos conta da nosa pequeniña parcela de vida da traxedia que está vivindo algunha xente, non? E por iso queremos dedicarlle o concerto a todas esas persoas e máis, sobre todo, por suposto, a xente que lle bota peito e que reparte a comida dos supermercados, que abre as tendas que se poden abrir para darnos unha ilusión de normalidade dentro desta situación tan terrible, non? E dentro dese contexto pensamos que celebrar as letras galegas era obrigado para levantar un poquinho a moral e para, dentro do que cabe, como sempre se fai, non? Cando hai tempos difíciles, facer algo que nos leve á normalidade, a unha ilusión de normalidade. Ben, pois xa agradecín a xente que compartiu os vídeos e dentro desas persoas teño que tamén agradecer as institucións que nos apoiaron na difusión deste concerto, dentro da Xunta de Galicia, concretamente a Secretaría Xeral de Política Lingüística e máis a de Cultura, a Fundación Galicia Europa e despois varios servicios de normalización de diversos concellos que queremos agradecer de verdade, de corazón, porque realmente nos sentimos conectados á normalización lingüística dentro do noso traballo creativo, non? Quero tamén mandar un saúdo moi cariñoso aos meus compañeiros e compañeiras e ao meu alumnado do IES María Soliño, onde traballo por primeira vez este ano, vai ano para empezar. Levamos uns meses xuntos e xa non nos podemos ver en persoa, é increíble isto. Tamén, por suposto, o que foi o meu centro de traballo, o Instituto IESA Paralaia, a todos os compañeros e compañeiras que poidan estar véndonos agora ou que nos vexan despois no vídeo grabado, e o meu alumnado, todo o meu cariño e tamén a miña admiración por manter o pulso deste curso tan difícil e tan raro
e por seguir aí, tanto os meniños e as meniñas, a rapazada, traballando con moitísima seriedade, e o profesorado pois mantendo ese contacto e mantendo esa ilusión. Tamén quero mandar un saúdo especial ao Departamento de Galego da Universidade de La Habana, que me contactou e foi tan amable de mandarme uns microcontos que publiquei xa nos meus perfis, que podedes ver no YouTube da Universidade, do Departamento de Galego. Pareceme admirable, de verdade, que estando tan lonxe estean traballando en galego, non? Xa sei que é normal, pero a min sempre me parece de admirar, de apoiar ca difusión, e bueno, pois é un poquinho unha chamada de atención a xente que vivindo aquí ao mellor non demostramos todo o cariño que deberamos a nosa lingua e non a usamos todo o que deberamos, non? Por eso tamén unha aperta moi forte a toda a xente emigrada, por o motivo que sexa, se sean emigrantes económicos ou de outro tipo, a todos os galegos no exterior, un fortísimo beixo para, bueno, pois para celebrar este día. Eu penso que xa estamos en horario para empezar o concerto, sí? Sí. Vale, pois vou encender aquí. Uso o micro porque senón copiar acústico e temos medo que non saia, que non se entendan ben as cancións. Un poquinho de eco, Despois do primeiro tema vamos preguntar a ver que tal se escoita, tamén para ver un poquinho os comentarios, se tedes algunha pregunta que facernos. Imos empezar con, precisamente teño unha dor que mencionaba antes, o primeiro tema de todos os que fixemos con letra de Carballo Calero. Teño unha dor que me canta no peito, como unha rula en gaiola fechada, e
Bueno, vamos ver por aquí, que tal se sinte? Síntese ben? A ver, en Instagram, síntese ben? Espero que se sinta ben, que estea equilibrada a voz co piano, que non estea a voz moi alta ou o piano moi alto. Facer un concerto dende casa sen un técnico de son, de aquí unha aperta a noso querido Óscar, canto te botamos de menos. É un pouco complicado sin unha persoa técnica que siga todas as cuestións. Por eso vos pregunto se se sinte ben. Bueno, pois imos seguir adiante, esperemos que se sinta ben. Imos seguir adiante cun tema que quedou daquela no 2015 fora do disco Sons de Nós. Titúlase A Princesa Roiba, un texto de Ramón Cabanillas. Eu penso que hai moito eco, hai moito eco. Un momentiño, porque temos un poquinho de retroalimentación. Pono, por favor, mirando un pouco máis para a dereita o altavoz. Sí. Porque se non capta o micro temos aí un problema de... Moi ben, pois A Princesa Roiba é un texto precioso, moi máxico, moi celta, pois cheo de driadas, que son como as nosas ninfas, non? Das nosas fragas, das nosas fontes. Hai tamén trasnos, hai castelos, hai pois unha princesa que texe. Cando queiras.
Moitas grazas. No meu Facebook, publiquei outro día que se alguén tiña pequeniños ou pequeniñas na casa, imos facer un dos temas así con ritmo moi infantil, a canción das lavandeiras despois. Entón, eu pedimos que collerades un bote calquera. Eu non o podo facer porque entón interrumpiría moito o son. Sí? Calquera legume ou pedriñas dentro dun bote, o mellor se son moi pequenos un bote de plástico, para facer o ritmo. Desto ou do que queirades, vamos. Imos seguir, entón, que tal se está escoitando? Escoitase ben, vou machegar a saudar tamén, a ver, que teño o teléfono onde realmente vexo os comentarios. Non o vexo dende aquí, non sei quen está conectado. Pero bueno, mandovos un beixo moi grande. Despois, como isto queda grabado, sí que responderei a todos os comentarios. E de momento, moitísimas grazas por estar aí e por axudarnos a difundir este concerto que facemos con tantísimo amor. Por suposto que se non hai máis vanse non falar, vou saudar a miña familia, a Malán, o Couto Misto, a familia de Barcelona. Nos somos unha familia de migrantes todos, a familia que está en Gijón, Oviedo, en fin, sobre todo, obviamente, o que está máis lonxe, o meu irmão e a súa familia en Holanda. Imos pasar a Deus, que é un tema que xa algúns coñecedes, porque está nunha reportaxe que fixo Xan Leira, unha serie de entrevistas que paga a pena ver sobre Carballo Calero. Grazas, Xan. Tamén porque o publicamos neste confinamento, que foi un dos traballos que saiu novo. Titúlase Deus. Lembro-vos que tamén vos pedín, aparte de que tuverades un bote con legumes, que apartarades os mobles, os sofás, mesiñas, etc., que se alguén quere bailar, ademais ninguén vos ve, por favor, bailai, bailai. Os meus ollos nos
Bueno, Maurizio Poncinelli, como sempre, magnífico piano. Bueno, que nos coñeza, sobre todo que nos coñeza en persoa, sabe que non somos persoas dadas á tristura, pero hai poemas que son tristes e que hai que poñerlle música porque son maravillosos. Mañá de outono é un poema de Carballo Calero, tamén da revista de 1928, era moi novo aquí. É un poema triste, pero é maravilloso. Vamos decir que é un fado arraiano, un fado do morrazo, un fado ao estilo de Deus na fronteira, é dicir, facendo un pouco que nos dá a gana. Nesta infancia dun día friente pretemoso, nesta mañá do outono toda melancolía, na que o sol non abre as claras portas do día, mais que dun xeito medoñento e dubidoso. Esta mañá de outono deitada baixo as ás do gran páxaro gris da universal tristura, desfollanse as rosas das esperanzas más no coro da amargura, no coro da amargura. Toda miña alma sinta anseios de morrer, teño no peito dores que quero adormecer, pero fuxir do mundo feudo do río do mar, e coido vela bomba coa mesma emoción con que veo un namorado brincando o corazón, o leito anubiado pra a noite nupcial. Desfollanse as rosas das esperanzas más no coro da amargura, no coro da Bueno, non hai que cair no coro da amargura, maestro. Pase o que pase, a frente ben alta, nunca de rodillas, nunca, nunca. Bueno, pois imos seguir con Carballo Calero, pero para levantar un pouco así o ánimo, imos facer esa canción que vos comentaba, que os pequeniños e as pequeniñas poden facer o ritmo cun bote, cunhas cousiñas dentro que fagan ruxe, sí? Uns garbanzos, unhas favas, as favas que me dá a miña señora mai na liña tan boas. Aí ten un retrouso que é pumba tarara pumba tarara pumba tarara taia, pumba tarara pumba tarara pumba tarara
xente que é máis noviña nunca viu lavar as mulleres no río ou no rigueiro, que dicimos alá no Couto Misto, beixiños ao Couto Misto. Ese pumba é o golpe que dan ca roupa na pedra, pum, pumba, tarara, pumba. E o tarara, pois será, non sei, as conversas que las se traen, esas cancións que o mellor entonan xuntas, non? Eu tuve o privilexio de ir ca miña madriña, Carmen, a filla da María da Aina, o Regueiro. Non me deixaban facer moito porque era pequena, pero era de verdade tan bonito ver como puñan a roupa a clareo. Obviamente é mellor ter unha lavadora, non nos imos enganar, pero son memorias que están aí, non? Forman parte da nosa memoria cultural. Sendo este tema de 1930, eu estou segura de que Carballo Calero viu esas mulleres lavando no río e se inspirou a facer esta canción. E di que ao final quedaron caladas, entón il botou esta cana lírica para pescar outra vez o canto das lavandeiras. Cando queiras, maestro. Estades listos, sí? Listas? Pousados nas cordas, os paniños movían as ás. Era un sopano que ao longo da corda voaba, como as ondas do mar, son unha soa onda que avanza. A dúo corre gato, as lavandeiras cantaba, e pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, e pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla. O bater a roupa na pedra pingas alucaban, a canción das lavandeiras de auga se mollaba, e era como auga fresca e pura e clara. E pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, e pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla. A mañá estaba chea toda de xelezas de infanza, ofrecía o seu corpo como unha muller namorada. O lonxe no estaba preto, o ceo coa man se allanaba, en cada corda unha bomba, equilibrista avanzaba. E pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, e pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla. Nun lecer do trafeo as lavandeiras caladas, na auga do regato a súa canzón afogara. Pra pescala eu tendín esta lírica cana. E pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, e pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, e pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla, pumba tarara, pumba tarara, pumba tarara talla. Mata este pobre pianista. ¿Qué te parece, Mauricio? Cosa? A esta canción. Fai cosa. Párroco en palabras. Bueno, pois o tempo boa, estamos chegando xa prácticamente ao final deste mini concertiño. Non podemos rematalo sen mandar un cariño en forma de canción a miña provincia onde eu nacín, ainda que son garraiana, son ourensana, sí. Esta é unha habanera que xa estaba feita daquela no 2015, pero, bueno, pois non se podía sacar un doble disco, porque iso estaba por enriba das nosas posibilidades como productora mini arte
artesán. Entón, quedou fora, o texto é de Otero Pedrallo. Gústame moito musicalizar a Otero, porque non sei por que motivo ten esta zona de poeta difícil. Neste caso en concreto, ademais, penso que se achega bastante ás cantigas populares. Sabedes que nós navegaban sempre entre o culto e o popular. Sobre Ourense, Peneira Lúa, por si tamén, igual que o das lavandeiras non se coñece, pois o que é unha peneira moita xente non o coñecerá. Isto é unha peneira, sí, é como un colador xigante, pero non é para coar o leite, non, que ademais non tomamos como casa vegana que somos. Esta peneira úsase para limpar cousas que caian, en fin, a peneira de toda a vida, vaya. Moves así, e entón, vaise seleccionando o que sirve do que non sirve. A peneira, se vedes, ten forma de lúa chea, así. Entón, Otero di, sobre Ourense, peneira a lúa. É tan bonita esa imaxe da peneira que filtra as sombras da lúa sobre Ourense. Entón, unha aperta especial para todos os ourensáns e as ourensanas que nos poidan estar escoitando. Sobre Ourense, peneira a lúa,
Moitísimos beixiños. Non quero mencionar a ninguén, porque antes non mirei e non quero deixar a ninguén fora. Como dixen antes, vou contestar un por un a todos os vosos comentarios. Sempre que Instagram me garde a grabación. E bueno, como suele pasar nos concertos en presencia, iba a decir de verdade, non, isto tamén é un concerto de verdade, e aseguro-vos que o feito de que esteades aí cambia completamente. Nós temos que gravar o tema Deus para o documental de Xanleira, e o feito de non tervos aí, de non haber o público dándonos a enerxía que nos dades sempre, obviamente notase máis en presencia, pero chamounos moito a atención isto, verdade, Mauricio? Claro. Que estades aí e que se nota, e que se nota. Entón, sen vos isto sería totalmente diferente, non tería a mesma enerxía, non tería a mesma maxia, non? Entón, como dicía, nos concertos presenciais sempre nos pedides como mínimo un bis, e nos encantados, porque unha vez que arrancamos non hai que nos pare. Ahora, eso sí, este sí será o último tema. Nocturnio 9, que é de o adoradísimo Blanco Amor. Coñecedelo todos por ser autor da Esmorga, pero ten unha poesía maravillosa. Moita dela publicada na revista Nos. Esta poesía, esta canción, foi incluída no disco Sons de Nos, no 2015. Que podedes ainda conseguir, ainda temos, nos mandámoslo directamente, senón en Quedanzas Sonoras, a distribuidora galega tamén o manda ás librarías ou aos enderezos particulares. Nocturnio 9, dame un segundinho para beber un poquinho de auga. Claro. Toda a introducción aí. Sí. Apenas viudas verbas para amarte, baixo o chío de luz dos astros moitos, toma un feixe de lirios siderais, para que acendas no camiño longo, entre o ceo e a terra, no feitizo, a noite pura polos villeiros granos, que deixen de vagar estrelecido, e te seguir por un ronsel de pranto. Esparecidos karmas e recordos, nun presente afundidos inmerantes, ni a inmaterialidade dos ensonos, que nos lembren as rosas do teu sangue, ni a inmaterialidade dos ensonos, que nos lembren as rosas do teu sangue. Eco del lugar en cuerpo transmudado, seguirá teu ronsel ao arco azul, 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 e ao pulsar sobre os teus meus lábios xiados, os repreceos disparanse en luz, en luz, en luz, os repreceos disparanse en luz, ao pousar sobre os teus meus lábios xiados.
Temos que parar, chegamos ao final, pero tamén porque nos quedamos sin luz, maestro. Ainda falta un poquinho para o San Xoán, a luz que temos nos maniáticos contra as luces non é suficiente para seguir. Agradecemos moitísimo que estuverades con nós. Foi de verdade un placer, é o que nos mantén un poquinho activos, ilusionados, obríganos a ensaiar, obríganos a seguir medrando para vos o feito de que esteades aí empuxándonos e animándonos, e temos a esperanza de que falte como moito un mes, veña, vamos a esperar que en un mes poidamos xa estar presencialmente con familia, con amigos, amigas, tanto as de carne e oso como a xente virtual, que nos poidades vir ver a concertos presenciais, e que poidades ver esa exposición tan linda que fixemos pensando neste centenario da revista Nós, que, bueno, pois, a ver se hai ocasión, se o virus este nos deixa, levala aos coles, aos concellos. Bueno, pois foi de verdade un placer. Prometemos que se a cousa se alongase, faríamos outro concerto, por suposto, para tervos contentos e tervos animados, animadas, sí, como vos gostedes a nos. Un beixo enorme, enorme, enorme de corazón. Gracias.